Un dos pagos que ten que atender a empresa regularmente son as liquidacións trimestrais de IVA. Se queremos facer un plan de viabilidade, e dentro do plan de viabilidade a previsión de tesourería, temos que saber canto IVA temos que ingresar na facenda pública nestas liquidacións trimestrais. As declaracións de IVA preséntanse nos meses de abril, xullo, outubro e xaneiro do ano seguinte. É dicir, no mes seguinte no que se cumple o trimestre. A declaración dos 3 primeiros meses do ano se fai entre 1 e o 20 de abril, a do segundo trimestre do ano entre 1 e 20 de xullo, a do terceiro trimestre do ano entre 1 e o 20 de outubro e a do último trimestre faise entre 1 e o 30 de xaneiro do ano seguinte. Ben, entón, temos que estimar que cantidades temos que pagar por este concepto cando facemos as nosas previsións de tesourería. Por lo tanto, temos que saber como funciona o IVA e como se fan estas declaracións. Unha empresa cando vende os seus produtos aos seus clientes, ademais de cobrarlle o prezo deses produtos, cobralle o IVA. E esa mesma empresa cando compra, cando lle paga aos seus provedores, ademais de pagarlle eses produtos que está comprando, ten que pagar o IVA correspondente. A diferencia entre o IVA que cobra aos seus clientes e o IVA que paga aos seus provedores é o que ten que ingresar na facenda pública. Neste primeiro exercicio temos os datos de un trimestre coas vendas dunha empresa e as compras e gastos dese trimestre. Entendemos que estas cantidades que veñen aquí establecidas son cantidades sen IVA e tamén sabemos que o trimestre anterior quedoulle a esta empresa un IVA a compensar de 3.000 euros. O IVA queda a compensar cando pagamos máis IVA a nosos provedores co que recibimos dos nosos clientes. Entón, nese caso non temos nada que ingresar, sino ao contrario, quédanos unha cantidade a compensar no seguinte trimestre. Este foi o caso. Ben, pois, para facer a liquidación, o único que temos que determinar é o IVA cobrado aos nosos clientes. A base impoñible son as vendas, o importe das vendas, sen IVA. O tipo impositivo, o tipo xeral é o 21%. Polo tanto, a cuota de IVA é a base impoñible por o tipo. Cobramos aos nosos clientes 7.350 euros. E o IVA que pagamos aos nosos deudores foi de dun total de 30.000 euros de compras, o 21% de IVA, o IVA deducible, o IVA soportado nas nosas adquisicións foi de 6.300 euros, polo que a diferencia sería a cantidade que teríamos que ingresar. Esta diferencia sería que teríamos que ingresar na liquidación correspondente ao primeiro trimestre, que se presentaría entre 1 e o 20 de abril. Pero, como no trimestre anterior, en vez de salir a pagarnos, saíunos a compensar 3.000 euros, neste trimestre, en vez de pagar, aínda nos quedan a compensar para o seguinte trimestre 1.950 euros. No próximo trimestre volveremos a facer outra vez o mesmo cálculo e unha vez determinada a diferenza entre o IVA de vengado e o IVA deducible, veremos se aínda nos hai a ingresar despois de compensar esta cantidade que nos queda pendente deste trimestre ou se nos hai a pagar. Ben, este é o primeiro exercicio. Ben, outras cantidades a pagar que temos que ter en conta son as derivadas dos soldos e salarios dos traballadores. Cada mes teremos que pagar as nóminas dos traballadores, teremos que pagar as cotizacións
a Seguridade Social e trimestralmente teremos que ingresar as retencións que lle practicamos aos traballadores na nómina en concepto de imposto sobre a renda das persoas físicas. Ben, neste exercicio, entón, trasladamos os datos que nos aparecen aquí correspondentes ao primeiro trimestre do ano, a folla de Excel, o salario bruto que está composto polo salario base máis os complementos como a antigüedade, a productividade, a turnicidade, a nocturnidade que cobran os traballadores. A ese salario bruto temos que restarlle, quitarlle a retención do IRPF en función das circunstancias familiares do traballador e do seu salario anual. Tamén temos que quitarlle a parte que o traballador ten que pagar a Seguridade Social. O empresario retenlle este importe e despois ten que ingresalo na tesourería da Seguridade Social. Entón, tendo en conta o salario bruto e as retencións en concepto de IRPF e de Seguridade Social do traballador, o que vai a cobrar el líquido, o que van a cobrar os traballadores desta empresa líquido mensual será, teño aquí líquido a percibir polos traballadores, a nómina mensual, a nómina, o que llevamos a pagar mediante transferencia será o salario bruto menos a retención do IRPF e menos a aportación do traballador á Seguridade Social. Eso pagámoslo, temos que pagarlo mensualmente aos traballadores, de acordo? Mediante transferencia, mediante cheque ou no sobre. Ademais, a empresa ten que presentar os boletíns de cotización á Seguridade Social, donde vai a reflectir as cotizacións que ten que pagar a empresa polos seus traballadores máis a parte que pagan os traballadores, a parte propia, a cuota obreira que se chama, que pagan os traballadores, e que era isto, a parte que lle estamos quitando a parte que a empresa lle está quitando na nómina para ingresalo despois na Seguridade Social. Entón, mensualmente as empresas ingresan na tesourería as cotizacións á Seguridade Social, que están formadas pola cuota empresarial máis a cuota obreira. Estas dúas cantidades son as que teñen que ingresar, pero hai unha peculiaridade, e é que estas liquidacións, estes boletíns de cotización, as empresas teñen un mes de prazo para presentalos despois de abonadas as nóminas. É dicir, as cotizacións correspondentes ao mes de xaneiro, a empresa as ingresará na tesourería da Seguridade Social en febreiro. Polo tanto, a liquidación á Seguridade Social de xaneiro farase en febreiro. Vamos a calcular aquí. E son a nómina de xaneiro máis, a nómina de xaneiro, a cuota obreira que lle retivemos na nómina aos traballadores en xaneiro máis a parte que lle corresponde á empresa. Ben, en febreiro a correspondente ao mes de xaneiro, en marzo a correspondente ao mes de febreiro e en abril a correspondente ao mes de marzo. Aquí temos a suma de 1070 máis 220, 1290, e aquí 1050 máis 210, 1260. Que máis pagos temos que facer derivados das nóminas dos traballadores? Ben, pois esta retención que lle practicamos aos traballadores, a retención en concepto de IRPF, as empresas teñen que ingresar trimestralmente, é dicir, as correspondentes aos 3 primeiros meses do ano as ingresarían en abril. Polo tanto, en abril temos que ingresar na Facenda Pública a retención que lle fixemos aos traballadores en xaneiro máis a retención que lle practicamos en febreiro máis a retención que lle practicamos en marzo. En abril, polo tanto, teríamos que ingresar estes 420 euros.
en concepto de liquidacións trimestrais das retencións do IRPF. Ben, as cantidades totales a pagar cada mes, polo tanto, sería a suma de todo isto. Vamos a poñer autosuma e copiamos. Bueno, espera, aquí nos queda este líquido a percibir polos traballadores. Este era o correspondente mes de xaneiro. Copiamos aquí o correspondente mes de febreiro, o correspondente mes de marzo. Vale. Cantidades a pagar en xaneiro, só a nómina. En febreiro, a nómina máis os boletíns de cotización, a cotización á Seguridade Social correspondente ao mes de xaneiro. E en marzo, as correspondentes ao mes de febreiro. Aí temos as sumas totales. Listo, este exercicio tamén.